Bo día a todas, moitas grazas por vir. Esta rolda ten como tema fundamental o proxecto de lei de rehabilitación. Nos presentamos cando saiu o anteproxecto unha iniciativa porque nos parecía que era un anteproxecto que iba a acabar nunha lei que era moi perigosa para as nosas cidades ou noso territorio en xeral. Porque hai unha falta de protección básica nos edificios non catalogados, nos centros históricos que sí que o son. Con isto que facemos é que os edificios illados queden sen a protección que precisan. Creemos que tras un argumentario de agilización de trámites, que é imprescindible, claro que sí, que debería solucionarse con máis medios e con orzamentos específicos, justifícase un descontrol, desvalorizando o xa pouco preservado patrimonio arquitectónico da arquitectura tradicional no noso país. Tamén se desvaloriza a formación, polo tanto, dos técnicos que deberían supervisar os criterios estéticos e urbanísticos nos centros históricos, limitando dita intervención ás vivendas especificamente catalogadas. Pero, como xa dicen, non nos centros históricos catalogados as vivendas que non nos cesan. Aínda que parécenos que a expropiación dos bens do patrimonio arquitectónico pode ser necesaria en casos extraordinarios, o que debería facerse é iniciar unha serie de políticas activas para axudas e promoción do bo estado de conservación do patrimonio, con orzamentos específicos, como ben común que é. A posibilidade de modificacións parcelarias, a unión de diferentes inmobles, etc., non só distorsiona as características da estructura territorial tradicional, senón que pode levarnos a verdadeiras aberracións urbanísticas que unha vez feitas xa sabemos que teñen difícil arranxo. En conxunto, e para rematar pola miña parte, parécenos unha lei pensada máis cun espírito especulativo que de respecto ao patrimonio e o cuidado que debe ter as nosas institucións por preservar a idiosincrasia propia do noso país, xa bastante desfeita e desprotexida. Moitas grazas. Como dixo Julia, o proxecto de lei de rehabilitación e regeneración de Galicia demostra que Feijóo só ten oídos para os lobbies, neste caso os lobbies promotores. Casualmente, a conselleira decía este fin de semana, preguntada pola lei de rehabilitación, o seguinte: si se reciben axudas para rehabilitar, non terá cabida ter a vivenda desocupada, por unha parte. E noutra frase decía: coa lei de rehabilitación poremos no mercado moitos inmóveis que estaban parados. Si se cobra a subvención, haberá que utilizar o piso, alquilalo ou vendelo. Ben, pois isto é falso. Ou non leu o proxecto de lei, ou non entendeu, ou pensa que pode decir impunemente esta clase de mentiras. Non hai ningún precepto no proxecto de lei que contemple tal cousa. Precisamente esa é unha das seivas graves que vemos neste proxecto de lei. A omisión de todo referido á mobilización de vivenda baleira, desocupada, e, en especial, a ausencia de programas públicos de fomento do aluguer asociado a estes programas de rehabilitación. Por eso, a señora conselleira ou non entendeu ou non leu, pero sí que debería de estar, pero non está. Por eso, será unha das enmendas que En Marea introducirá, e se a conselleira quere que as axudas estén ligadas á ocupación da vivenda, que apoie a emenda de En Marea. Ni siquiera en todo o proxecto de lei se menciona o concepto de vivenda baleira ou desocupada, en todo o proxecto de lei. En relación co alugueiro, as actuacións de fomento do alugueiro, só se menciona unha vez para as áreas rexurbe, pero só como posibilidade, sen mencionar a exixencia de non ter a vivenda desocupada. E, en xeral decimos que si a Xunta de Galicia agora preocúpase de mobilizar vivenda desocupada, non entendemos como
rexeitaron as iniciativas que reiteradamente en Marea ten presentado ao respecto, tanto como na definición de vivenda baleira para facer recargos potestativos no IBI nas vivendas baleiras ou, por exemplo, na extensión do censo de vivendas baleiras a todos os concellos de Galicia e non só aqueles que teñan máis de 5.000. Por certo, tamén, se a Xunta quere mobilizar vivenda baleira, ten nas súas mans unha alternativa legalmente refrendada polo Tribunal Constitucional, que é aplicar un tributo propio para gravar a vivenda desocupada. Ben, isto é para mostrar un pouco a política, unha vez máis, de publicidade e propaganda da Xunta de Galicia, que non lle importa decir falsidades e incluso cuestións que non están dentro dun proxecto de lei que acaban de aprobar. Ben, como decía Julia, o proxecto de lei de rehabilitación e rexeneración de Galicia ten unha orientación liberalizadora, privatizadora, onde o público se subordina ao interese privado. Desregula e desprotexe o patrimonio co pretexto nada máis da axilización dos procedementos de rehabilitación e rexeneración, pero é un pretexto, nada máis. Como xa vimos denunciando, ademais, engade confusión normativa. Cando se aprobou no 2016 a Lei do Solo de Galicia, nós xa denunciamos que era unha lei que se baseaba nun modelo de desenvolvemento obsoleto, que só regulaba o que é a expansión da cidade e non regulaba o que é o patrimonio xa construído na cidade. Era unha eiva que nós denunciamos e agora veñen a engadir un novo texto normativo, en moitos casos contradictorio ca Lei do Solo de Galicia e que ven a regular o patrimonio xa construído. Eso vai a crear confusión normativa, igual que crea confusión normativa que unha lei de 2016 xa fose modificada 3 veces formalmente, consecutivamente nas leis de medidas fiscais e administrativas, na lei de acompañamento. Agora, esta é unha cuarta modificación da Lei do Solo e, a parte, xa se aprobaron 2 leis posteriores que contiñan normas que modifican tamén a Lei do Solo. E xa para colmo, por non aburrir, pois está a tramitarse unha modificación do regulamento da Lei do Solo sen ter en conta neste proxecto de lei. É dicir, que toda esta dispersión e confusión normativa provocará inseguridade xurídica, que é unha das cousas que máis poden paralizar as actuacións de rexeneración e rehabilitación dentro das cidades, a inseguridade xurídica creada pola confusión normativa. Tamén decimos que é privatizadora porque esquece o concepto de patrimonio público do solo de vivenda, é dicir, a capacidade que teñen as administracións de facerse con solo e con vivendas para actuar de regulador do mercado da vivenda e para darlle saída con vivenda pública a precio asequible a xente que ten dificultades para ter unha vivenda. En ningún caso fala do patrimonio público do solo e nos casos que hai de venta forzosa daqueles inmuebles que o decida a administración autonómica, pois, por exemplo, hai 2 poxas públicas, no caso de venta forzosa, 2 poxas públicas onde a administración non concorre. Na segunda se rebaixa o valor das vivendas o 50% do valor de tasación. E só despois deso, se quedan sin vender, pois a administración pública poderá optar a facerse con eses inmobles. Tanto, non entendemos esa subordinación do público no caso de facerse con inmobles que poderían ser, no caso, evidentemente, incluso de que se ofrezan con reduccións do 50% do valor de tasación, podría ser oportunidades para incrementar o parque público de vivenda. Refórzase a iniciativa privada que vai a ser suxeito de iniciativa, tamén as empresas van poder facer iniciativa na ordenación. Hai unha liberalización da ordenación urbanística, coa que os lobbies dos promotores están encantados, e, ademais, conxugada cunha menor protección dos dereitos dos habitantes actuais dos ámbitos ordenados. É dicir, deixa nunha situación de indefensión aos propietarios que teñen recursos insuficientes para participar nos procesos de rexeneración urbana. Non regula o realoxo das persoas que ali viven. Non adopta as medidas adecuadas de apoio aos habitantes que non teñan niveis de renta suficientes para poder participar nesas actuacións, de maneira que se poidan manter nos edificios rehabilitados. É dicir, estamos creando actuacións que poden provocar a xentrificación, a expulsión da xente que agora vive neses ámbitos por falta de capacidade económica e deixar en guetos a persoas con capacidade económica nos centros das cidades.
E tamén non regula mecanismos de participación da cidade. Non vale de nada só a rehabilitación arquitectónica, senón que temos que ter cidades vivas e que manteñan a poboación que ali vive. A participación cidadá é fundamental e non se regula en ningún caso. Como xa dixemos, nos supostos de venta de expropiación forzosas reduce o valor das propiedades nun 50%, incluso nos casos onde non haxa incumprimento da conservación do edificio. E, por último, por non aburrir, na súa ansia privatizadora, pois apóstase por privatizar o espacio público, no caso do subsolo privado en solo público, onde haxa, por exemplo, espacios libres, espacios verdes, espacios públicos na cidade, o subsolo poderá enaxenarse e ser de aproveitamento privado. Unha demanda que reiteradamente veñen insistindo os promotores, é dicir, debaixo do solo público permitirase solo privado. Ata agora, e incluso é contradictorio ca lei do solo que aprobaron en 2016, que só se podía en réxime de concesión, etcétera, etcétera. Despois é un ataque á autonomía municipal. Se xa na lei do solo a Xunta de Galicia restringiu considerablemente a autonomía municipal, sobre todo no medio rural, agora o proxecto de lei invade as competencias municipais no medio urbano, que poderá ser controlado pola Xunta a través das áreas rexurbe, as comisións de seguimento, as oficinas de rehabilitación, etc. E a Xunta poderá delimitar os ámbitos de actuación sin ningún criterio que se fixe no proxecto de lei claro, co cual tampouco hai criterios claros para o financiamento destas actuacións, co cual pode darse a arbitrariedade nestas actuacións. Tamén o financiamento tan necesario para estas actuacións sempre é potestativo, repítese a palabra poderá, que é o máis repetido no texto. Despois hai, como xa, eso non me vou estender, porque xa o explicou Julia, hai medidas de desprotección do patrimonio. Incluso créanse unhas normas de aplicación directa que, saltando a autonomía municipal, prevalecen sobre os plans xerais, prevalecen sobre os plans especiais de protección e desvalorizan o patrimonio. En canto, os núcleos rurais son os grandes esquecidos desta lei. Despois de anos e anos de políticas de desertización do rural, de limitar as posibilidades da xente a quedarse a vivir no rural, agora hai miles de núcleos abandonados, para os cais non hai ningunha proposta de revitalización a partir dos recursos endóxenos, senón que se convirte Galicia no país onde os núcleos rurais estarán á venta. A única medida concreta e sustantiva que hai na lei é que os concellos poderán facer un rexistro de vivendas desocupadas. O Instituto Galego de Vivenda solo axudará a difundir este rexistro de vivendas desocupadas para vendelas, para poñer a venta. Pero non hai ningunhas medidas, non se regulan ningunhas medidas para rehabilitar ou rexenerar a partir xa dos núcleos actuais. E hai que non se poderá rexenerar ou rehabilitar máis alá do arquitectónico se non hai políticas que xeneren actividade económica no rural, que den servicios públicos no rural e que eviten a desertización constante do rural. O resto é poñer en venta a precio de saldo o patrimonio que hai neste país, patrimonio arquitectónico, cultural, etc., etnográfico que hai neste país. E, bueno, hai máis cousas que poderemos discutir xa cando haxa o debate parlamentario, pero en xeral creo que queda definido por esa vontade do señor Feijóo de só escoitar os lobbies, neste caso dos promotores inmobiliarios, e non escoitar a xente que habita nos ámbitos que se pretenden rehabilitar e rexenerar. Nada máis. Se tedes preguntas. Sí, sobre o traspaso de competencias, despois de que o presidente da Xunta dice que cada mismo nivel que ten o País Vasco, tanto delegaron como PSDG e que a primeira oportunidade é pedir o traspaso da competencia de tráfico. Non sei se en Marea tamén se suma a esa petición e se cree que Feijóo ten a oportunidade de demostrar con tráfico que realmente quere máis competencias e que non quere lavar esa cara tras o brazo de todos. Bueno, a oportunidade de Feijóo de que quere, creo que xa se lle pasou, non? Leva 10 anos de presidente e creo que hai cero transferencia de competencias nestes 10 anos de presidencia de Feijóo.
é un pouco farisea, non, a posición agora de Feijóo co goberno de Pedro Sánchez. Xa digo, con goberno do Partido Popular en Madrid e en Santiago de Compostela durante, creo que, 7 anos, ningunha transferencia de competencias. E si estamos de acordo en pedir, en esgotar todo o marxe que dá o marco actual para reclamar as competencias, sempre que veñan, evidentemente, acompañadas de financiamento suficiente, e incluso eso nos parece pouco para o nivel de autogoberno que nos desexamos para este país. Pero dubido de que Feijóo sexa quen protagonice ese incremento de autogoberno para Galicia. Está de acordo con Gonzalo Caballero cando lle pide esta mañá aos grupos da esquerda no Congreso responsabilidade e que non presenten emendas á totalidade dos orzamentos, senón que o fíen todo a negociar emendas parciais? Xa falamos e xa nos posicionamos sobre o proxecto de orzamentos, a que lle pedimos responsabilidade ao goberno de Pedro Sánchez, que ten que atender as xustas demandas que se presentaron desa axenda galega, porque creemos que son demandas de xustiza con Galicia e, evidentemente, ten que responder a esas demandas. E o Partido Socialista de Galicia ten que decir, evidentemente, si está de acordo con eses recortes a Galicia, con esa desatención aos problemas de Galicia que mostrou o proxecto de lei de orzamentos que agardemos que sexa modificado. Comparte con Xulio Ferreiro que agora en Marea debe centrarse nas municipais e despois desas eleccións haberá que analizar se hai que dar un xiro á posición autonómica do partido? Non sei, non escoitei o que dixo Xulio, pero o que sí que dixemos nós dende a Nova é que agora é o momento de centrarse nas eleccións municipais que son decisivas para nós e para o país. E creo que si dixo que había que centrarse nas eleccións municipais coincide con nós e coincido con él. E despois hai que analizar se hai que dar un xiro á Marea? Nos xa anunciamos, e aí só podo contestar como voceiro da Nova, que a Nova vai a realizar unha Asamblea Nacional posteriormente ás eleccións municipais para debatir e tomar as decisións que considere a militancia, pero antes tampouco podemos anticipar nada, centrarnos nese traballo nas institucións e o traballo para defender os gobernos municipais como o da Coruña e para consolidar as mareas nos concellos. Eso é fundamental e non nos podemos desviar deso. Xulio Ferreiro mostrábase reticente ao apoio de Luís Villares na súa campaña para as municipais, tamén o alcalde de Santiago que ten dito nos últimos días que o apoio de Luís Villares sería como os rezos que poda facer de andar a revelar por él. Que lle parece que os alcaldes nas cidades queiran manterse a marxe de Luís Villares nas súas campañas? Pois, con respecto a eso, tamén falamos na roda de prensa da intención de non alimentar os debates internos e, evidentemente, nós estaremos apoiando a Compostela Aberta, a Marea Atlántica e a todas as candidaturas de unidade popular que hai no país. Ben, despois desta roda de preguntas monocolor, moitas gracias a todos e todos. Digo, ai no, é certo. Perdón. Gracias,